Hai quen di que os galegos somos morriñentos en fronteiras, que separarnos da nosa terra dóenos máis que a outros pobos. A explicación é difícil. É un sentimento. Máis que un sentimento. Como lle explicas a alguén que non é galego o que se sente ao ser galego? O que se sente ao escoitar de viaxe? No doy hecho. Ai, que riquiño. Las patatas esmagadas, por favor. Que se sente cando es dunha terra onde a xente se pelexa por invitar? Ai, por favor, saca os cartos de aí que pago eu. Que se sente cando montas unha boa carallada? Ou cando amosa a túa incredulidade cun BHB? Bueno, me bueno. Ou cun BCB? Bueno, c***, bueno. Como explicar o orgullo que sentimos ao facer tantos pratos exquisitos só cun pouco de pimentón? E iso sí, a mellor materia prima do mundo. Que se sente cando che poñen diante unha bandexa de percebes coma esta? Os galegos amamos a naturalidade, o auténtico. Campechano, campechano. E desagrádanos lo artificial. Esa é unha mística. Que se sente ao saber que cando damos a nosa palabra non fallamos? Que se sente? É máis que un sentimento. É unha paixón que nace das grandes e das pequenas cousas. Unha paixón que vén da montaña, da terra, do campo e da cidade, da familia, dos nosos. Por iso, desde hai 5 anos, gritamos todos xuntos. Por iso, desde as pedras, as árbores, desde as ondas, desde o vento, cada un co seu motivo, pero todos xuntos. Cada un á súa maneira, pero todos xuntos gritamos: ¡Vivamos como galegos! Cada un destes gritos teñen un porqué. Con razón ou sen razón, pero teñen un porqué. Porque o corazón ten motivos que a razón non entende. Polas praias galegas! Polas ameixas de Carril! Polo pan de Carral! Polo lacón con grelo! A rapa das Bezas! Polos pementos de Padrón! Polas Illas Cíes! Polo caldo da miña avoa! Por mil.